15 veciños de Muradelle participaron nun curso de poda e inxertos organizado por a Saja en colaboración coa Asociación de Veciños desta parroquia. Onte foi o derradeiro día deste obradoiro de formación que impartiu Modesto Varela Pérez. O curso tratou sobre a poda de árboles frutales, tratamos tamén algo de ornamentales, poda e algo de inxertos. Alumnos avantaxados contónos o monitor xa que a maior parte coñecía e practicaban o tipo de poda e inxertos tradicionais da zona. Un curso no que non faltaron gañas de aprender moito máis. A xente moi integrada, con moitas ganas de aprender, moi ben, todo moi ben, portáronse moi ben, con moitas ganas de coller conceptos que é do que se trata, porque, son poucos días, entonces tampouco non dá tempo para ver as materias moi a fondo. Os alumnos ensináronos algúns dos traballos prácticos que fixeran no curso, enxertos como os que lles amosamos nas imaxes, coñecementos que poñerán en práctica no vindeiro inverno, xa que o tempo propicio para facer estes traballos xa rematou. Xa que é o máis maior do sitio. Sí.